Ben, a mesa redonda pois é unha, penso, das principais actividades do festival, nos que se trata, bueno, pois un pouco de pensar e debater sobre o teatro de Monicreques. Desta volta que imos facer é, de algunha maneira, celebrar o bo momento, o momento de ouro que tivo o teatro de Monicreques a finais do XIX e nas primeiras décadas do século XX. Eu só apuntei uns datos que extraín, bueno, pois dun artigo dunha das persoas que están hoxe con nós, que é Xesús Torres. En 1935, pois unha das principais compañías de teatro de monicreques de Europa, o Teatro dei Piccoli, pois tiña 300 decorados, 800 marionetas e 1000 traxes. No 1955 levaban 20.000 representacións por máis de 30 países. Ben, temos a tres expertos na materia para explicarnos este fenómeno. Á miña dereita, que vai comezar coa primeira intervención, Adolfo Ayuso, que é profesor, escritor e profesional do teatro de títeres, cofundador da compañía de títeres da Tía Elena de Zaragoza, e tamén foi director do Parque de Marionetas desta cidade. É autor de textos teatrais e membro do consello de redacción de varias revistas especializadas como Fantoches e Titeresante. A miña esquerda extrema está Xesús Torres, que é tamén mestre, investigador e escritor. É unha persoa moi vencellada ao asociacionismo cultural galego, bueno, en particular coruñés e de Betanzos, autor de numerosísimos artigos sobre a historia de Galicia, en particular sobre a historia de Betanzos, e de estudos, digo estudo porque merece ese nome, como creo que o ten aí mesmo, sobre un estudo que fixo sobre as xiras da compañía de teatro dei Piccoli por Galiza. Despois el explicáranos, bueno, un estudo moi completo, moi exhaustivo, que foi publicado no Anuario Brigantino. E á miña esquerda máis próxima está Comba Campoy, que tamén é docente, é xornalista, investigadora e profesional do teatro e do audiovisual. Comba foi actriz, foi productora, foi directora, fixo un pouco, claro, penso que de todo. Como membro da Asociación Morreu Demo de Recuperación do Títere Galego, pois tamén impulsou varias iniciativas para recuperar a memoria da familia Sirvent. Entre elas, bueno, pois un documental, unha exposición, numerosísimos actos ou a recuperación a reproducción da barraca de Barriga Verde. Vale, pois a nosa previsión é que cada un deles fale pois uns 20 minutos e despois abrir un pequeno debate. Entón, nada, pois yo paso a Adolfo Ayuso. Moitas grazas. Muy bien. Cuando me llama Anxo y me dice que hable del teatro dei Piccoli en Titiribera, yo me quedé un poco impresionado porque digo, bueno, vamos a ver, digo, la asociación Morreu o Demo es para defensa del títere tradicional, del títere de luva, y digo, la compañía del Piccoli es la compañía más grande, más espectacular que ha existido nunca en el mundo, como muy bien se ha señalado, con una cantidad de personas trabajando, de centenares, casi más de 1000 marionetas. Pero entonces, además, Anxo me pone en la pista de un artículo que sacó el compañero Jesús Torres en el Anuario Brigantino, y yo leo esa entrevista que desconocía y veo que ha recogido puntualmente todas las intervenciones, todas las representaciones del teatro dei Piccoli en Galicia en tres giras, una hecha el año 24-25, otra el 35 y otra el 57. Y además había realizado una introducción muy buena sobre el teatro dei Piccoli. Digo, Jesús Torres me está pisando lo que yo quería hablar. Y entonces, pero estaba tan bien hecho el artículo que digo, lo que voy a intervenir yo es un poco que, por qué surge el teatro dei Piccoli y en general sobre el teatro en Europa, la renovación o revolución del teatro en Europa alrededor del 1900. Porque en esa renovación, en esa revolución teatral, interviene de una forma muy importante la marioneta. Y a veces los titiriteros no nos queremos reconocer que fuimos tan importantes. Y entonces mi intervención va a ir en esta línea. Y en esta diapositiva, espera que está ahí en medio esto. Ah, eso. En esta diapositiva quiere hablar un poco de una representación de 1904 de una obra de los hermanos Álvarez Quintero, que es lo que yo llamo el viejo teatro, y apenas 30 años después un boceto de José Caballero para una obra que iba a interpretar La Barraca, el burlador de Sevilla. Y claro, se ve una diferencia tremenda en un espacio prácticamente plano, con una escenografía que se utilizaba, que había tres o cuatro escenografías, la de interior de salón burgués, la de posada de pueblo y dos o tres más. Y en cambio aquí abajo se ve un volumen que es una de las cosas importantes. El viejo teatro tenía preponderancia el texto, es decir, el autor y el actor, y funcionaba en un sentido puramente comercial. Los autores escribían y los empresarios teatrales querían que tal autor, he puesto ahí a Benavente, que es el más importante del viejo teatro y que incluso hace alguna aventura un poco más allá, pero muchas veces escribían incluso para el actor. El nuevo teatro, el que va surgiendo a principios de siglo, en cambio la preponderancia es del director de escena. No existía el director de escena anteriormente. Él dirigía la escena el primer actor o la primera actriz de cada compañía, que decía, tú sales por aquí, yo salgo por allá, yo hablo pero no había un director de escena. Y el nuevo teatro lo que propone es la creación de esa figura del director de escena, que coordina al actor como pieza dentro de un volumen de espacio y luz, donde también se concede una importancia tremenda al vestuario. Antes el vestuario era simplemente ponerse un traje de época, y en cambio aquí se hacen unos figurines, unos vestuarios especiales. Sigue teniendo importancia el texto y la música y danza. Este es un reflejo de una escenografía con un volumen tremendo y con la presencia de unos actores que, ya digo, son como piezas que se mueven dentro de ese espacio y luz. Porque hubo una guerra contra el actor que acaparaba todo. Toda su presencia en escena era el actor, y el actor ya tenía unos gestos establecidos, y entonces hay una serie de autores y de directores de escena que se van a enfrentar a ese papel de actor. Y uno de ellos es una de las personas que es más importante en esa revolución teatral, es el inglés Edward Gordon Craig, que escribe una obra fundamental, On the Art of the Theatre, en 1911, y donde empieza a hablar antes incluso de un concepto que él lo escribe en alemán y que se podría traducir como supramarioneta. No supermarioneta, porque supermarioneta es como una marioneta es fantástica. Supramarioneta es la mejor traducción, porque es más arriba de la marioneta. Nunca dejó claro Edward Gordon Craig a qué se refería. Unos dicen que era la marioneta en sí, otros que eran figuras mecanizadas, otros que eran el actor que se conducía como una marioneta. No lo dejó claro, pero ese concepto de la supermarioneta él ya lo tenía descrito en las revistas que él fundó. Fijaros los nombres de las revistas. La Máscara, en 1908, y La Marioneta, en 1918. En esas revistas él escribía, salían montones de autores, pero todos eran él. Él se ponía seudónimos y todos los artículos que salían los escribía Edward Gordon Craig, que aquí está viendo el espacio en una maqueta. La maqueta es importantísima en el teatro, y más en el teatro, este teatro que concibe espacio y volumen, porque es allí donde percibe esos espacios y esos volúmenes. Ruego que os fijéis, porque luego vamos a ver a otras personas delante de otra maqueta. Esta es una de las figuras de los dibujos. Era un gran dibujante, era un dibujante excepcional, Edward Gordon Craig,. Y aquí es una de las figuras que parece que interpreta a esa supra marioneta. En este caso parece que sea un actor que lleva incorporado delante una marioneta de tamaño humano. Fijaros, esto ahora de los actores que trabajan con marionetas de tamaño humano no es nuevo, ya lo preconizaba Eduardo Gordon Craig en 1910 y antes. Bueno, este es uno de los últimos libros sobre Gordon Craig, titulado Craig y la marioneta, es un libro francés y, como veis, también representa una figura no humana. Bien, esta naturalmente no es Edward Gordon Craig el único que habla de esto, hay otros europeos que hablan, pero claro, no me puedo hablar de todos ellos. Está Adolfo Appia, está Max Reinhardt y otros muchos. Quizás venga todo esto de esta revolución teatral de las óperas de Wagner, que empezaron a trabajar con espacio y volumen. Pero me voy a referir solamente a los ballets rusos. Los ballets rusos asombraron a toda Europa. Naturalmente eran piezas de ballet, piezas de danza, pero empezaron a utilizar unos escenógrafos geniales, unos músicos excepcionales y una puesta en escena fantástica. Voy a hablar solamente de tres obras que hicieron los ballets rusos. Petrushka. Todos los titiriteros sabéis que Petrushka es el protagonista de las marionetas rusas tradicionales. Pues uno de los ballets fue Petrushka, donde Petrushka convive con una bailarina marioneta también, que hizo el papel Tamara Karsavina, que es la que aparece aquí, y con el mago Orlov. Y el mago y Petrushka, los dos aman a la bailarina, y ahí viene todo el conflicto. Fijaros, la música es de Igor Stravinsky, la coreografía de Fokin y los decorados y vestuario de André Benoit. Aquí vemos la figura que era Vaslav Nijinsky, probablemente el bailarín más importante de todos los tiempos. Otra de las obras es Parade. Parade también gira alrededor del mundo del circo, la música de Erik Satie, la escenografía de Pablo Picasso, que pinta este excepcional, este es el telón de boca de la obra, el que se levantaba y abría, y la coreografía de Massine sobre un poema de Jean Cocteau. Aquí el excepcional caballo que diseñó, ahí tenéis algunos de los diseños de Picasso, y en la escena el caballo que es una marioneta manejada por dos personas. O el mago chino con los trabajos de figurines de Picasso y con estudios de Picasso de su semblante. O las figuras de los empresarios teatrales, que Picasso los concibe cubistamente, como veis ahí las piernas y toda esta estructura, que no es más que una gigantesca marioneta que Picasso propone. Apollinaire, al ver esta obra Parade, dijo: por primera vez se produce el matrimonio, se casa, hay un matrimonio entre la pintura y la danza, la plástica y el mimo, que es el signo del acontecimiento de un arte más completo. Bueno, este arte más completo, los bailarines se quejaron un montón, porque naturalmente bailar con toda esta estructura encima era muy complicado. La tercera obra, de las muchas, aproximadamente unos 25 que hizo los ballets rusos, Pulcinella. Pulcinella, que también los figurines los hace Picasso, como veis también música de Stravinsky, y también Picasso hizo los figurines de Pulcinella. Aquí tenemos otro figurín de Pulcinella. Bueno, los ballets rusos asombraron a toda Europa, también vinieron por España, precisamente porque se están moviendo en el periodo de la Primera Guerra Mundial, y entonces España era un país neutral, y vinieron aquí y varias personas los vieron y quedaron entusiasmadas. Quiero hablar de cómo en España surge esa figura del director de escena y las marionetas como laboratorio teatral. Esa frase de laboratorio teatral a mí se me quedó cuando una amiga francesa publica este libro que para mí es excepcional sobre ese periodo. y lo titula La marioneta, laboratorio del teatro, y habla del movimiento teatral en España, en Francia y en Bélgica. El director en escena en España, naturalmente surgen varias figuras, varias personas. Yo lo tengo que resumir a tres. El catalán Adrià Gual y dos madrileños, Gregorio Martínez Sierra y Cipriano de Rivas Cherif. Voy a hablar un poquito de cada uno de ellos. Adrià Gual, en Barcelona, va a fundar lo que él llamó el teatro íntim, el teatro íntimo, y fue fundador de la Escuela de Dramática Catalana. Él era un hombre que pasaba por una cervecería que se fue Los Cuatro Gats, y los Cuatro Gats, allí había una serie de personajes bohemios, el jefe era Pere Romeu y este era Ramón Casas, ese es Santiago Rusiñol, y por ahí está Isidre Nonell, y hay una persona que tenía 20 años, que es Pablo Picasso, que es con 20 años estaba allí en medio. Bebiendo, todas estas personas tenían conocimiento claro de las ideas de Edward Gordon Craig, las conocían perfectamente, y porque salían artículos relacionados con él en las revistas catalanas, o sea, no hablo de casualidad, en las revistas catalanas aparecían artículos que hablaban de Gordon Craig. Y ellos van a intentar poner, aquí Adrià Gual dirigió una revista, el Teatre Català, donde, como veis, pone, es una revista de teatro, y pone en la portada de uno de sus números a Juli Pi, que era el titiritero que actuaba en esa cervecería dels Quatre Gats. O trabajó con Santiago Rusiñol, que hizo esta obra, el Titella Pródig, el títere pródigo, donde los actores, como veis, representan papeles de marionetas, en este caso el demonio, y otros papeles. El segundo de los directores de escenas, Gregorio Martínez Sierra, que voy a hablar menos porque es el que estuvo menos relacionado con las marionetas. No obstante, él dirigió el Teatro Eslava en Madrid y presentó obras muy interesantes. Por ejemplo, en 1920 se atrevió con la primera obra de García Lorca, El maleficio de la mariposa, que es una obra donde aparecen cucarachas y una mariposa que cae en un mundo de mariposas y allí una historia de amor y de desamor, como le gustaba a Federico. Federico quiso hacer esta obra en títeres, pero Gregorio Martínez Sierra le daba mucho miedo y le dijo, no, no, vamos a hacerlo con actores, con bailarinas, pero la obra resultó un desastre. Duró 2 días, unos dicen 2 y otros 3. En cualquier caso, un desastre. Hubo aplausos fenomenales de los amigos de Federico y pateos tremendos de otra parte del público y la crítica madrileña. Dijeron que como poeta García Lorca era bueno, pero que aquella obra no era nada teatral. Claro, era una nueva forma de entender el teatro, que el público no existía. Y ya que hablamos de Federico García Lorca, que no fue director de escena, pero sí lo fue porque intervenía mucho en sus obras, fijaros, ¿veis que está trabajando? Está trabajando con uno de sus escenógrafos habituales, que es Manuel Fontanals, y está enfrente de qué? De una maqueta, para estudiar los espacios. Algo que no ocurría en el teatro antiguo. En el teatro antiguo se ponía aquella escenografía que era una tela colgada y se pasaba. Aquí quiero hacer un homenaje a Federico. Como veis, el retablillo de Don Cristóbal se puede interpretar con marionetas y se puede interpretar con actores. Aquí está una versión que a mí me gustó mucho, que es del 1986, cuando se cumplían 50 años del asesinato de Federico, con un Alfonso del Real haciendo del retablillo con esta magnífica cachiporra. Y el tercer director de escena es Cipriano Rivas Cherif, que yo pienso que fue el más revolucionario de todos. Trabajó toda su vida intentando crear grupos de teatro y escuelas de teatro y contempló a la marioneta de una forma muy importante. El mayor problema que tuvo Cipriano fue que Manuel Azaña, que luego fue el presidente de la República, se casó con su hermana. Y entonces todos los demás, ese es un enchufao, el cuñado de Azaña, y tuvo que cargar toda la vida con ese asunto. Pero ya digo que fue una persona Moi interesante. Bueno, Cipriano Rivas Cherif era abogado y estuvo en Italia, en Bolonia, y Gordon Craig estaba en esos momentos en Florencia con una escuela teatral y conocía perfectamente las teorías de Gordon Craig sobre el actor, sobre el espacio, sobre la luz y sobre la supramarioneta. En 1916 se entusiasmó con los ballets rusos, que volvió a ver en París más adelante. Y en 1920 publica un artículo que se titulaba Fantoches y marionetas, donde decía unas cosas muy atrevidas. Decía: el cómico debe desaparecer. Los seres vivos tienen que mecanizarse. Las marionetas no disimulan, sino que exaltan la emoción dramática, imágenes eterna del dolor, del amor, de la alegría. Él descubrió en la marioneta que las marionetas tenían unas posiciones que expresaban esas sensaciones. No necesitaba al actor interpretar, sino esas posiciones que reflejaban la alegría, que reflejaban el dolor, que reflejaban el amor, etcétera. En 1920 se produce un intercambio entre el mayor crítico teatral español, que era Díaz Canedo, y Rivas Cherif. Estaban hablando de la sustitución del comediante por el muñeco, decía Díaz Canedo, eso hará sonreír a muchos de nuestros empingorotados genios de la escena. Y Rivas Cherif le respondía: yo necesito jugar hasta romper el juguete, no me basta con contemplar los escaparates. Y Díaz Canedo le dice: ¿por qué no hay en España una compañía del teatro dei Piccoli? En la misma fecha, 1921, en una entrevista que aparece en un diario mexicano, Valle Inclán dice: estoy haciendo algo nuevo, distinto a mis obras anteriores. Ahora escribo teatro para muñecos. Es algo que yo he creado y que yo titulo Esperpentos. Dice, no es representable para actores, sino para muñecos, a la manera del teatro dei Piccoli en Italia. Estamos en 1921, 3 años antes de que por fin los Piccoli vinieran a España. Y los Piccoli vinieron a España y cogieron como director de comunicación para relaciones con la prensa a Rivas Cherif. Bien, aquí hablo de varios de los grupos. Rivas Cherif tuvo una actividad tremenda. Fundó el Teatro de la Escuela Nueva en 1920-21 y luego el Mirlo Blanco con los Baroja y el Cántaro Roto con Valle Inclán. Y aquí hay una imagen de una de las representaciones del Mirlo Blanco en casa de los Baroja en Madrid, donde, como veis, los actores van disfrazados y actuando como muñecos. Rivas Cherif estuvo junto a Margarita Xirgu en el Teatro Español desde el año 30 hasta el 35. Estuvo en la creación del Teatro Pinocho, que luego vamos a ver. Aquí está con Salvador Bartolozzi, que es el fundador del Teatro Pinocho, con Margarita Xirgu y Rivas Cherif con los muñecos del Teatro Pinocho. Aquí el Teatro Pinocho, que supone una estética nueva, y no solo una estética, sino el teatro para niños dejó de ser pedagógico, de indicarles cómo los niños tenían que comportarse, para ofrecer un teatro donde hubiera aventuras, donde hubiera diversión. Rivas Cherif también, fijaros, esta es la historia del soldado de Stravinsky representada por marionetas, que será probablemente uno de los actos más revolucionarios del teatro español, que se hizo en la Residencia de Estudiantes de Madrid. Y aquí tenemos a Rivas Cherif, la persona que está en el centro es Vázquez Díaz, y a su lado está Ernesto Halffter. Y allí arriba está el pintor José Caballero, que hizo montones de pinturas y de escenografías para varios dramaturgos. Rivas Cherif, he dicho que se encarga de presentar en España, de hacer la campaña publicitaria de los Piccoli. Los Piccoli por fin van a venir a España en el año 24-25. Y vamos a hablar de algunos de los secretos de por qué tuvo tanto éxito. El creador de los Piccoli es Vittorio Podrecca, que era crítico musical. Era un amante de la música y en 1914 en Roma, con otras dos personas, con Luigi Fornaciari, que era de la Casa Ricordi, que era una de las principales casas discográficas, y con un marionetista, abren un local donde hacen representaciones de títeres. Es una compañía ambulante. Estuvieron años en ese pequeño local, pero no podía... Era un local que tenía 200 y pico sillas. No podía conseguir el dinero, la recaudación suficiente para pagar todo. Y entonces eso le llevó a ser ambulante por el mundo y a actuar en los mayores teatros. Llegó a actuar en teatros con 2.500, 3.000, 3.500 plazas, lo cual implica que sus marionetas tienen que ser grandes, porque si no en esos espacios se pierden, y que tuvo que girar por todo el mundo. Giró por todo el mundo, en los mejores locales. Giró también por otra razón, porque tenía una compañía inquietante en Italia, no una compañía teatral, sino la compañía de Mussolini. Mussolini hace la marcha a Roma en 1922 y en 1924, en esa fecha que viene a España el Piccoli, Mussolini, sus squadristi secuestran y matan a Matteotti, que era uno de los líderes del Partido Socialista, y además ocurre que el hermano de Vittorio Podrecca era uno de los, también un dirigente del Partido Socialista. Y entonces tenía una relación con Mussolini, relativamente inquietante. Por eso también giraba y por eso cuando la Segunda Guerra Mundial estalla, él se queda en América durante muchos años. Trabaja, ¿cuáles son sus secretos? Trabaja con los mejores artistas. Como veis, con unos figurines, con unos vestuarios realmente importantes y maravillosos, con unas escenografías que tenían volumen, que no era un teloncillo de fondo, sino que tenían volumen. Aquí con uno de los principales pintores futuristas, Eduardo Depero, hace los ballets plásticos con una escenografía verdaderamente hermosa. También presentaba obras clásicas. De hecho, Vittorio Podrecca era un empresario y se dio cuenta que muchas veces las obras más vanguardistas no acababan de calar en el público y entonces operaba con obras más clásicas. Pero no solo interpretaba obras, sino que tenía números de varietés musicales, de circo de cómics y de cómicos que acabarían siendo la parte principal de su repertorio. Al principio hacía unos números de varietés, la obra completa, y al final unos números de varietés para cerrar. Pero se dio cuenta que las varietés funcionaban mucho mejor y solo echaba algún fragmento de obra y la parte principal eran... Bueno, aquí veis algunos de los... Otra cosa que hizo es representar personajes famosos con sus marionetas, Maurice Chevalier, Chaplin, Greta Garbo. Y luego, como veis, los números más importantes musicales. Aquí vemos una parte de las marionetas que están en el Museo de Cividale de Friuli. Y él cerraba siempre con este pianista, Piccolowski, que era uno de sus números preferidos. Esto es lo que hemos hablado. El programa de los primeros tiempos incluía un prólogo que hacía Vittorio Podrecca, que explicaba que al final de la función iba a explicar el mecanismo de sus marionetas, pero entonces salía una marioneta y decía: no, no, nosotros tenemos nuestros secretos. Durante los primeros años, hay una cosa, Podrecca utilizó también en ese pequeño local que tenía en Roma títeres de luva, de guante. Aquí tenemos a uno de los Sandrone, que era de la compañía de Campogalliani. Podrecca vigilaba mucho, por eso coge a Rivas Cherif de contacto con la prensa. Antes de llegar a los sitios ya Mandaba artículos a la prensa, visitaba las redacciones de los periódicos e incluso él mismo editaba un diario para repartirlo entre el público. Otra de las cosas, y con esto acabo, hacía números especiales para cada país. Y en España, uno de los... De tema español hay montones, pero el que se hizo más famoso fue el de la corrida de toros, que ya lo llevó en repertorio por todo el mundo. Y aquí veis, las marionetas son unas marionetas muy grandes, sobre 1 metro de altura, y aquí tenéis al matador con el toro. Esto es una escena de una periodista en Nueva York. Bueno, eso es lo que quería, ver cómo hay un trayecto de renovación de la escena, cómo se habla del director de escena, cómo esa persona coordina los espacios y Ballets Russos empleó una cosa y Podrecca lo que hace es interpretarlo con las marionetas. Pero ya digo, el concepto de supermarioneta de Gordon Craig implica esa marionetización del actor, implica esa mecanización que luego veremos en la Bauhaus y en muchos sitios. Y bueno, así termino esta exposición y Jesús nos hablará un poco de la gira por España, de los Podrecca y de la gira gallega. Gracias. Muchas gracias. Ah, vale, sí. Boa tarde. En primeiro lugar, quero agradecer á organización deste Titiriberia de Rianxo que me teñan convidado a participar e a falar un pouco, pois, do traballo que realicei sobre o teatro de I Piccoli por Galiza. Un teatro sobre o que eu souben moi recentemente aínda del. Descoñecía todo, prácticamente, del. E, bueno, a investigación que fixen pois publicouse no 2021 no Anuario Brigantino en Betanzos, está na rede a disposición de todo o mundo, en Dialnet, poñendo o meu nome, pois aparecen todos os traballos que eu publiquei aí nese Anuario Brigantino, entre eles este de 2021. E, bueno, xa Adolfo xa avanzou moitas cousas do que era o teatro de I Piccoli, non? Ademais, foi un placer para min coñecelo hoxe aquí, xa falamos persoalmente, falamos por teléfono e intercambiou algún material do que tiña comigo, que lle agradezo. E xa digo, adiantou moitas cousas e eu teño que resumir moito agora o que tiña pensado decir sobre o que tiña pensado ler realmente. Moi ben, que era o teatro de I Piccoli? Xa empezou, xa explicou Adolfo un pouquiño. O teatro de I Piccoli era un espectáculo singular que representaba adaptacións de óperas, contos tradicionais europeos e números curtos de variedades, con actores de madeira aos que daban vida e voz detrás do escenario un equipo de grandes marionetistas, músicos e cantantes. Vittorio Podrecca, o fundador. Nunha entrevista que foi reproducida no Compostelán El Correo Gallego en 1955, baixo o título Vittorio Podrecca vuelve a triunfar en Europa, o protagonista explicaba aspectos da súa vida. Fun periodista en Roma, Máximo Gorki era un dos meus colaboradores na revista de arte que dirixía aos 22 anos de idade, estiven na guerra do 14, nese ano naceron os meus bonecos. Con respecto a estes, dicía: dende neno cultivei a marioneta como un instrumento de arte e non como un xoguete ou un autómata. A marioneta encóntrase sempre no corazón da humanidade. Certamente teñen os seus límites. Non direi, como Bernard Shaw, As súas marionetas son actores moito mellores que os de carne e óso, nin como Gordon Craig. A marioneta é o teatro ideal. Non. Pero sí que en algúns aspectos posúe maiores medios que o actor. Pode voar, por exemplo. Pode ser aserrado. Un dos meus números é unha corrida de touros. Poderías amosar un touro sobre unha cea? Non. Ocorre incluso que a marioneta chega a desbordar as intencións do marionetista. Cando creei o pianista, que se voltou célebre, non era máis que un personaxe secundario, mais por si mesmo comezou a tomar certas actitudes, certos xogos de fisonomía, que fixeron del unha estrela, un personaxe de primeira fila. Tiven que modificar o número, por conseguinte. A marioneta é a taquigrafía da humanidade, unha linguaxe extraordinariamente rápida dos sentimentos que permite o humor, a sátira, a parodia. Podrecca nacera en 1883 na pequena cividade dei Friuli, na provincia italiana de Udine, case na fronteira con Eslovenia. De feito, a familia tiña orixe eslava. En 1914, como xa falou Adolfo, funda o Teatro dei Piccoli, Teatro dos Pequenos, que vai dirixir o resto da súa vida. O nome aludía tanto aos nenos como aos propios bonecos, protagonistas das obras que representaban. Asociouse de primeiras con Fornaciari, quen tiña alugado o antigo establo do Palacio Odescalchi en Roma, sede do propio teatro nun principio, e co marionetista napolitano Giovanni Santoro. Este decide un par de anos despois voltar a traballar pola súa conta e sustitúe o Ottorino Gorno Dall'Acqua, quen aporta o seu repertorio. Podrecca contou sempre con extraordinarios titiriteiros, como a saga dos Gorno Dall'Acqua, Pirro Braga e a súa muller Giannina Santoro, e outros formados en familias da mellor tradición marionetista italiana. Características da compañía. Xa falou tamén Adolfo sobre eso. Unha descripción do escenario e do mecanismo, así como dos actores visibles e invisibles que interviñan nas representacións, aparecía nunha crónica de Tito Liviano, pseudónimo de Rivas Cherif, en Heraldo de Madrid en 1924, coincidente co anuncio da presencia inminente da compañía italiana na capital madrileña. Reducido es el escenario, pocos metros de largo, pocos de altura, pero el cuadro escénico es perfecto, completa la ilusión. Orquesta, cantantes, actores, tramoyistas, son invisibles, situados como están encima, debajo y a los lados del escenario. Al levantarse el telón, mientras se sumerge la sala en una discreta penumbra, aparecen, bien delineados sobre el fondo polícromo de la escenografía, los personajes de palo, de menos de un metro de alto, pero bien proporcionados, dibujados y vestidos, tanto que al verlos se los identifica con el prototipo del actor ideal. Son los títeres, los tradicionales y famosos artistas de palo movidos por hilos, que con su preciso y complicado juego les regulan los movimientos. Os títeres de Podrecca forman unha gran familia de personaxes creada por diferentes artesáns, cos corpos vestidos con traxes de cores brillantes e formas excéntricas a miúdo, concebidos por algúns dos artistas neste campo máis sensíveis dos anos 10 e 20 do pasado século, desde Bruno Angoleta a Mario Pompei, Marco Montedoro ou Dino Vannucci. Podrecca aspiraba a unha arte transcendente, na que harmonizaban a música, a danza, a cor, o canto, a palabra e o xesto, nunha combinación raramente vista nos escenarios. Os piares fundamentais do seu repertorio constituíaos o conto tradicional infantil e as óperas adaptadas, arredor dos que se ofrecían tamén números breves de variedades cun ritmo vertixinoso e recibidos polo público con tanto ou máis entusiasmo do que aqueles. Entre estes números curtos que causaban sensación no público e na crítica, destacaba o de Salomé, a bailarina negra, e o do pianista Pikolovsky, xa citado. Ten incluído tamén grandes personaxes da cultura popular da época, coñecidos a través do cine, como os cómicos e artistas famosos, Chaplin, os irmáns Marx, Josephine Baker, Maurice Chevalier, Greta Garbo, todos representados polos bonecos. Podrecca reuniu un gran conxunto de artistas, músicos e cantantes, mecánicos, tramoieiros, escenógrafos e marionetistas. Segundo o propio Podrecca, quen gostaba dos números, a compañía estaba composta en 1935 por 23 persoas, dous directores de orquestra, oito marionetistas, seis homes e dúas mulleres, oito cantantes, cinco sopranos, dous barítonos, un tenor e un baixo, un electricista, un maquinista, Podrecca e a súa esposa Lía e o seu secretario. Constituía unha maquinaria complicada de mover, xa que ademais das voluminosas equipaxes persoais para xiras, que a veces duraron anos, transportaban 80 caixas de material cun peso en conxunto de 10.000 quilogramos. Nese ano 35 o teatro contaba con 300 decorados, 800 marionetas, e 1000 traxes, necesarios para o numeroso repertorio da compañía, que en cada xira desa época puñían escea diferentes números de opereta, revista, circo, music hall e contos tradicionais. Todo representado a través das marionetas. 20 anos despois, en 1955, seguindo coas grandes cifras que servían tamén de publicidade, a compañía levaba máis de 20.000 representacións en 900 cidades de 36 países de tres continentes. As marionetas acadaban daquela o número de 1.200. Unha longa traxectoria de 50 anos. A compañía realizou durante a súa longa vida de medio século numerosas xiras por Europa, norte de África e América, acadando grande sona, prestixio e recoñecemento mesmo das máis recoñecidas personalidades da música e da arte. Até lle saíron imitadores, utilizando o mesmo nome, como denunciou públicamente o propio Podrecca nunha ocasión. En 1921 realizan a primeira e triunfante xira internacional por Sudamérica. As xiras eran imprescindibles para financiar un proxecto in crescendo que o reducido aforo da sede do Palacio Odescalchi non podía asumir. En 1925 realizará unha longa estadía en Inglaterra. Alí Vittorio coñecerá a soprano irlandesa Cissy Vaughan, contratada eventualmente para sustituir a unha das cantantes que enfermara. Parece que Vaughan acudira a realizar unhas probas sen térenlle advertido que ela, oculta tras o escenario, poñería a voz a unha marioneta. De primeiras anoxouse indignada, mais logo ficaría prendida do espírito dos Piccoli e do seu creador, co que rematará casando e unida aos Piccoli para sempre. Cissy decidiu despois trocar o seu nome artístico polo de Lía Podrecca e será a gran voz lírica femenina da compañía. O éxito de Inglaterra abre as portas dos Estados Unidos de Norteamérica. A compañía desdóbrase. Unha parte fica con Podrecca, cumprindo os contratos ingleses, e outra trasládase ao país norteamericano. Tiveron éxito, mais non tan rotundo como en Inglaterra. O público yanqui gostou máis dos números de variedades ca das operetas. O éxito exterior e a imposibilidade de vivir coas limitadas taquillas da sé romana, xunto coa falta de axudas oficiais, Obligou a compañía de Podrecca a saídas continuas ao estranxeiro para manter un proxecto que ía medrando. En 1924 e comenzos do 25 realizan unha xira por España presentándose en Madrid, onde actúan durante 3 meses no Teatro da Zarzuela a partir do 17 de outubro. No Nadal de 1924 chegan a Galicia, onde estarán até comezos de febreiro de 1925, actuando nas principais cidades galegas, como veremos. Nos anos 30, durante unha longa xira polos Estados Unidos de Norteamérica, de fins de 1932 a 1933, van conectar coa industria cinematográfica, sendo contratados pola compañía Fox para intervir na película I Am... Que pasou aquí? Ese non é, ese é outro Piccoli distinto. I Am Suzanne. Yo soy Susana na traducción ao español. Unha comedia musical protagonizada pola actriz Lilian Harvey coa intervención de las marionetas del teatro dei Piccoli de Podrecca, como se facía constar na publicidade. Rodada en 1933, proxéctase en Madrid a partir do 23 de abril do ano seguinte. En Pontevedra puídose ver o 11 de outubro no Cine Coliseum e ao longo do ano seguinte en varias cidades e vilas galegas, nalgunhas delas despois de ter actuado a compañía en vivo. Non foi a única participación das marionetas de Podrecca no cine, pois tamén interviron en 1946 na película arxentina Donde mueren las palabras, onde, por certo, un dos protagonistas principais era un actor galego, Enrique Muíño, en 1962 na mexicana La edad de la inocencia. Os anos da Guerra Mundial e da posguerra. Imos volver atrás porque aquí noto a falta dunha diapositiva e quedamos con Lía e Vitorio observándonos. En 1937 realiza unha xira de longa duración a Argentina e a outros países de Sudamérica, dirixíndose logo a México e a Estados Unidos. Cando en 1940 este país entra en guerra contra o eixo do mal, no que estaba aliñada a Italia de Mussolini, os Piccoli teñen que saír dos Estados Unidos. Son inimigos. E van ao Brasil, pois tampouco queren regresar a Italia. Mais tamén este país entrará en guerra contra o eixo e os italianos teñen que emigrar á Argentina á aventura. Rematada a Guerra Mundial, a compañía non pode retornar aínda a Italia pola precaria situación económica e a necesidade de contratos seguros. Permanecerá na Argentina con algunhas xiras curtas aos países fronteiros, Paraguai e Uruguai, até finais de 1950. Pasan por Uruguai ao Brasil, onde comeza unha xira o día do Ano Novo de 1951, con comenzo e fin en Río de Xaneiro, onde embarcan cara a Italia, logo de 14 anos refuxiados fuxindo da guerra en América. Ante o retorno a Italia, Podrecca escribiu nostálxico: Atoparei en Italia a algún deses escasos espectadores que aplaudiron os meus títeres recén nados no Odescalchi de Roma no 1914? Gostaríame atopalos a todos e amosarlles como as miñas criaturas permaneceron fideis a ese ideal de arte, de armonía e de concordia universal. Podrecca retorna cheo de gloria, mais cos petos baleiros e coa saúde quebrada. Logo dunha longa xira por Italia, os Piccoli retornan aos escenarios de París, Londres e outras cidades europeas. Podrecca, debilitado, permanece en Roma como director xeral da compañía, logo de transferir ao fillastro Carlo Farinelli a xestión cotiá durante as xiras. En 1954, ao cumprirse os 40 anos da compañía, Podrecca é honrado polo Parlamento do seu país como educador e portador de italianidade. Moito antes que no seu país xa fora recoñecido no estranxeiro, cando en 1929 o director xeral de Belas Artes da Franza lle entregou a Lexión de Honor. A complexa maquinaria dos Piccoli resulta cada vez máis custosa de manter e transportar, e as xiras aportan cada vez menos ganancias, cuns gastos que se disparan. Tamén a competencia cada vez maior do cine e da televisión que comeza detrae público. Os Piccoli, con pesar de podreca, tiveron mesmo que eliminar a orquestra e sustituíla por gravacións musicais. Xira á Unión Soviética. Podrecca enfróntase a unha angustiante percura de contratos e fondos en loita por sobrevivir. Increíblemente, consegue unha xira pola Unión Soviética e o goberno italiano daralle finalmente autorización para facela. Mais Podrecca séntese mal e é ingresado nun hospital de Xenebra, onde os médicos deciden operalo. Morre o 5 de xullo de 1959 de resultas da operación. Tiña 76 anos. A compañía continuou funcionando durante 5 anos, dirixida pola súa muller Lía, realizando mesmo a xira que conseguira xestionar Vittorio pola Unión Soviética, como embaixadores da paz en plena Guerra Fría, con debut en Moscú o 5 de agosto de 1959, un mes despois da morte de Vittorio, e continuada por Odesa, Leningrado e Kiev. Xa anteriormente realizaran unha pola Alemania socialista, a chamada República Democrática Alemana. Quizá por iso chegouse a pedir para Podrecca o Premio Nobel da Paz. Á volta da Unión Soviética, homenaxean en Roma a Podrecca e intentan sobrevivir ao fundador. Continúan as xiras cada vez con máis dificultades económicas. En Londres, rematando o ano 1960, unha parte da compañía abandona. O resto continuarán en xira por Norteamérica, ata que en agosto de 1964 teñen que renunciar a continuar. Era o fin do Teatro dei Piccoli 50 anos despois da súa creación. Os Piccoli en Galiza. A mediados de decembro de 1924 chegaba a Galicia o Teatro dei Piccoli, realizando unha xira polas sete principais cidades galegas do momento, que se estendeu até o 8 de febreiro do ano seguinte. Regresa a Galicia 11 anos despois, no verán de 1935, durante os meses de xullo e agosto, actuando en seis cidades. E aínda haberá unha terceira presenza, máis de 20 anos despois da segunda, reducida a tres cidades. Ferrol, bueno, despois tres cidades, en agosto e setembro de 1957. O papel coláronse os barrigas verdes por aí polo medio. O papel do empresario Isaac Fraga. Esta é unha caricatura de un caricaturista excepcional, porque non era caricaturista oficial. Era o gran violinista pontevedrés e galego Manolo Quiroga, que tiña a afición de facer caricaturas dos amigos e de persoas coñecidas. A chegada a Madrid no outono de 1924 da compañía de Podrecca está relacionada co empresario galego Fraga Penedo, como recoñecían varios xornais madrileños e algúns galegos. Por exemplo, Lorzán da Coruña decía: tuvo don Isaac Fraga uno de los más grandes aciertos en su vida de empresario. La contrata del soberbio espectáculo Marionetas del Teatro Piccoli de Roma, que trajo a España para darlo a conocer en una tournée artística por las principales capitales. Do mesmo xeito, a xira por Galiza do Teatro dei Piccoli, inmediatamente despois da estadía madrileña, débese ao propio Isaac Fraga. O empresario contrata a compañía para actuar nos teatros que xestionaba nese momento nas principais cidades galegas, comenzando pola Coruña. Isaac Fraga Penedo era nativo da parroquia de Arcos, do Carballiño, onde son as célebres pulpeiras. Foi un gran empresario teatral e da exhibición cinematográfica na Galiza e noutras zonas de España. Dende uns inicios casi xuvenís, cun proxector ao lombo, percorrendo a cabalo feiras e romarías para presentar ao público rural as películas do cine mudo. Fraga rematará xestionando unha enorme rede de salas, moitas mixtas teatro-cine, estendida tamén fóra da Galiza. Nos anos 20 xa xestionaba 64 locais e se tiña convertido nun dos principais empresarios do sector en Galiza, en España. En Galiza e en España. Parece que de primeira se instalou en Santiago de Compostela e logo noutras cidades galegas. Estendeu o radio de acción a Madrid, a cidades do Cantábrico e de Castela. Nos anos 40 construíu en Vigo o Teatro Cine Fraga, emblema da exitosa empresa, inaugurado en 1948 con 1758 localidades nada menos. É sabido que un dos seus empregados cualificados máis destacados foi o artista escenógrafo Camilo Díaz Baliño, quen se encargaba da realización de decorados para representacións teatrais e publicidade, cartaces para teatro, cinematógrafo e variedades. É probable, pois, que Camilo realizara os cartaces anunciando as funcións dos Piccoli, polo menos para os teatros galegos, na primeira xira de 1924. Froito desa relación profesional e amizade, Fraga apadriñaría e daríalle o nome ao seu fillo Isaac Díaz Pardo, futuro artista, deseñador e empresario que se iniciou no taller do seu pai, Camilo, quen sería vítima do terror fascista na noite do 13 de agosto de 1936, tal día como mañá. As tres xiras galegas. A primeira xira de Nadal de 1900... Volven a aparecer os Barriga Verdes, por aí. De Nadal de 1924 até febreiro de 1925, comeza co debut na Coruña, que ten lugar o xoves 18 de decembro no Teatro Rosalía Castro, Espectáculos Empresa Fraga S.A., que era o que rexentaba. Alí actuará entre os días 18 e 29 de decembro, 12 días en total na cidade coruñesa, collendo as festas do Nadal, con dobre función ás 6:45 e ás 10:30, e os domingos tres funcións ás 4, 7 e 10:30. A compañía trasládase en tren a Ferrol para actuar no Teatro Jofre entre o día de fin de ano e o día de Reis, 7 días en total. Pasan logo a Santiago, comenzando as actuacións no Teatro Principal o xoves 8 de xaneiro ata o domingo 11 durante 4 días. Da cidade de Compostela van a Vigo, onde teñen unha semana de representacións entre o 14 e 20 de xaneiro no Teatro Tamberlick. O venres 23 de xaneiro comenzan a actuar en Pontevedra, estou aquí, que non é? No Teatro Principal, ata o día 27, 5 días en total. Do 29 de xaneiro ao 2 de febreiro actúan 5 días en Ourense no Salón Apolo. Finalmente, en Lugo están tamén 5 días, dende o 4 de febreiro ata o día 8, e as actuacións teñen lugar no Círculo das Artes. Nestas dúas últimas cidades, Ourense e Lugo, foi onde os Piccoli tiveron menor afluencia de público, segundo noticias da prensa. Nesta primeira xira, o director da orquestra era Renzo Mazzarani, a quen eu lle dediquei tamén parte deste traballo, pola razón que vou explicar, quen redactou crónicas sobre algunhas das cidades que percorrían, baixo o título xenérico de Viaxe cun teatro de marionetas. Para o xornal L'Impero, el Imperio de Roma, órgano da política de Mussolini. De Galiza publicou 4, sobre a Coruña e Ferrol, un, Pontevedra e Colón, outro, un italiano que descubre que Colón era de Pontevedra, Vigo e Santiago de Compostela. Algunhas reproducidas na prensa galega, ou algunha delas. Massarani sería na prensa galega recollidas que recollo no traballo este tamén, as crónicas completas. Massarani sería finalmente perseguido polo fascio a causa das súas orixes xudías e exiliado finalmente ao Brasil. Pero non vou a falar máis de Massarani porque estendería demasiado. Sí, bueno, a compañía de Podrecca volta de xira a España 11 anos despois, en 1935, e tamén. Haberá unha xira galega nese ano. A Galicia regresa no verán dese ano, nunha xira discontinua, que non parece tan ben organizada como a primeira que realizaran da man de Isaac Fraga polos teatros que este representaba. Desta volta realizan actuacións na Coruña, 18 ao 21 de xullo, no Teatro Rosalía, que agora rexenta a empresa Pereira. Hai logo un lapso de máis de unha quincena na que deberon estar fóra de Galiza, quizá en Portugal. No mes de agosto actúan en Ferrol os días 7, 8 e 9 no Teatro Jofre, en Santiago, a onde chegan en plena polémica pola capitalidade de Galicia e a organización dunha homenaxe a Valle Inclán. Actúan o sábado 10 e o domingo 11 no Teatro Principal. E este é un curioso anuncio de negación-afirmación que explica o que era o teatro dei Piccoli. No es un teatro lírico y es un teatro lírico, no es un music hall y es un music hall, no es un circo y es un circo, no es un concierto y es un concierto. Bueno, xa vedes. Los Piccoli son los Piccoli. Coincidindo cas festas da Peregrina en Pontevedra, logo pasan a Vigo, do venres 16 ao martes 20 no Teatro García Barbón, e en Vilagarcía de Arousa, a máis pequena das cidades nas que actuaron, o mércores 21 e xoves 22 no Teatro Villagarcía, onde na xira anterior non actuaran. Non atopamos, en cambio, noticias de actuacións en Ourense desta volta. E como colofón desta discontinua xira galaica, 3 meses despois están en Lugo, os días 26 e 27 de novembro, de novo no Círculo das Artes. Unha crónica do xornal El Progreso dicía: La sala del Círculo se vio concurridísima. Moveuse esto, vai pa diante. Maravillosos son todos los muñecos, pero ninguno llamó tanta la atención del público como el diminuto pianista que dio fin a la función. Es este un muñeco pletórico de arte y de vivacidad. Se le aplaudió con verdadero entusiasmo. Reférese sin dúbida ao famoso pianista Piccolowski, creado en 1924 por Mario Gorno e que rematou incluso nese cartaz que vimos antes. Ben, en total foron 21 días de actuacións en cidades galegas nesta xira de 1935, fronte aos 45 días da xira da década anterior. E, alén desta xira de 1935, temos noticia dunha nova presencia dos Piccoli na Galicia máis de 20 anos despois, en setembro de 1957. Nesta ocasión, logo de participar no sexto Festival Internacional de Santander, actuaron somente en Ferrol, que eu non recollín no meu traballo porque naquel momento non o sabía, no Teatro Jofre, varios días dende o 28 de agosto. En Vigo, no Teatro García Barbón, do 5 ao 17 de setembro, e en Pontevedra, no Teatro Malvar, a partir do 18 de setembro. E con isto remato. Moitas grazas. E cando pensamos na idea desta mesa, e se falou de que eu puidera facer pois esta intervención, claro, ahora xuntáronse todas nunha carpeta. Barallamos todo, pois perfecto, porque eu realmente o que quería era facer unha especie de paralelismo, non, entre o que foi a vida de Vitorio Podrecca e a vida de Xosé Silvent ou, digamos, dos irmáns Silvent, non? Falemos de Xosé Silvent máis especificamente porque realmente é o membro da familia do que temos máis información. Pero a nós gústanos, realmente temos aí ese consenso na Asociación Morreu o Demo de falar en colectivo dunha familia, porque xustamente a familia Silvent formaba parte dunha tradición de titiriteiros onde non había un artista como tal. Eran familias que se transmitían pois un legado, transmitían un arte que moitas veces eles non entendían como tal arte, era o seu oficio, era a súa forma de vida. Pero imos falar de Xosé Silvent concretamente pois, un pouco por xogar, non?, con esta historia de Vitorio Podrecca. A ver se atopo agora a foto que quería poñer, que anda por aquí polo medio. Se non, non pasa nada, porque son moitas fotos que temos por aí publicadas. Si, fáltanme fotos aquí a min, ou non as atopo. Bueno, en fin, vamos a ver. Ah, aquí está, aquí estuvo, vale. Ben, vale. Ben, este creemos que é Xosé Silvent. Creémolo porque non o temos nada claro. Esta é unha foto do ano 47 dun xornalista, dun fotoxornalista, un fotógrafo do xornal El Progreso de Lugo, que retrata como fotos de ambiente das festas feira festa, porque non deixa de ser unha feira labrega, un acontecemento de orixe agraria que se convierte nunha grande festa popular, non? Nunha cita de agricultores, de gandeiros e de todo o pobo de Lugo e de arredores, que durante pois eses días de outubro se congregan na cidade da Muralla. O San Froilán era unha das principais citas da barraca de Barriga Verde. E este fotógrafo, pois, que retrata o ambiente da feira festa, retrata nun momento pois a Xosé Silvent e unha sobriña que estaban facendo a porta. Estaban anunciando o espectáculo e animando a xente a entrar na barraca e ver os títeres, ver o espectáculo que iba a haber dentro da barraca. Xosé Silvent ten a cara enfariñada, é dicir, utiliza a fariña como maquillaxe. E, ao mesmo tempo, é probable que fose el mesmo quen, unha vez dentro da barraca, manipulara os títeres. Tampouco sabemos, porque era unha familia donde había pois como moitos roles que se repartían e moitas veces se intercambiaban. Había quen facía manipulación de títeres, pero tamén facía algún número de circo, facían canción lixeira ou canción española, recollían os tickets, poñían os discos, cando xa tuveron esa posibilidade, montaban, desmontaban, é dicir, era unha compañía tradicional, precapitalista, nese sentido, non? Donde todos facían de todo e, pois, xa daquela sí cobraban unha entrada. Podemos pensar que era unha peseta daquela. Eu non sei moi ben como estaba o cambio no ano 47, igual unha peseta era moi pouco ou era moito, igual era menos, pero sabemos que en algún momento a entrada foi unha peseta. Ben, esta persoa, Xosé Silvent, non sabemos exactamente onde naceu. Andan rulando por aí varios certificados de nacemento dunha persoa que se chama José Silvent Martínez. Unha é do ano 1886, a que nos parece máis verosímil, é dicir, 3 anos despois do nacemento de Vitorio Podrecca, nacería este neno, José Silvent Martínez, en Cáceres, hijo de padres desconocidos. Vale. Creemos, ou polo menos un pouco a esta indagación que fomos facendo entre moitas persoas, Anxo, Xaime Iglesias de Pontevedra, e un pouco recollín ese fío, creemos que realmente os pais non eran descoñecidos. José Silvent era un neno de Joseph Silvent, un artista itinerante de orixe francés, nacido probablemente en Perpiñán, e de Josefa Martínez, murciana, quen probablemente tamén dominaba algún arte circense ou de títeres. Vale? Por que Josefa e Josef non van eles mesmos a pois dar de alta esa crianza, non? No rexistro? Probablemente non querían ter ningún contacto con ningunha autoridade. Esa é a miña hipótese, vale? Estamos pensando en un colectivo, familias que viven pois, na itinerancia, que se moven de lugar en lugar, moitas veces sin papeles, moitas veces sin deixar rexistro, non? Hai un autor francés, agora non lembro o nome, nin ten interese, pero falaba dos sans-traces, o sea, deses colectivos que non queren deixar pegada porque non lles interesa, non? Entonces, Vemos esa oposición, vemos a un Victorio Podrecca de familia con posibles, non? Ilustrado, abogado, xornalista, que organiza unha compañía e que sabe facer a promoción e sabe xuntar os elementos, non? O sea, el ten un gusto estético tamén probablemente coas influencias pois deses autores, non? Do momento das avangardas e el cree que as marionetas son un elemento, non? Que pode aportar algo, non? A nivel artístico e xenera ese proxecto cultural que é o Teatro dei Piccoli. Consigue facer esas xiras tan potentes por todo o mundo. E temos na outro lado, non? Temos a esta familia de moinantes, poderíamos chamarlles, non? Ou serían ciganos, ou, é dicir, de toda esta estirpe marxinal que viven normalmente pois nesa fronteira do non deixar pegada, non? Do non deixar trazas, porque foron tradicionalmente perseguidos, bueno, estigmatizados, non? Pero que ao mesmo tempo xogan tamén en esa fronteira entre esa cultura popular de ese pobo, de esa xente do común, dos que eles tampouco forman parte estrictamente, porque tamén son marxinados por ese pobo, e ao mesmo tempo traen as influencias do que pode ser ese teatro dei piccoli, non? Que está arrasando por toda Europa e que chega e que todo o mundo fala del, non? Aínda que ninguén teña a posibilidade de ir velo, porque non teñen a posibilidade de trasladarse pois a esas cidades, a eses teatros a velo, pero sí que se escoita e se le na prensa, non? Entonces, hai unha influencia por aí, non? E a familia Sirvent, Xosé Sirvent, que podemos tomar por válida esa hipótese, non? De que nace no 1886 en Cáceres, fillo de artistas ambulantes de longa traxectoria, non? Donde toda a familia se dedica, ten ese oficio, non? De ambulancia, de facer... O pai estaba especializado na doma de cabalos, e seguramente Josefa nai sabía manipular títeres. Van xuntando, non, distintas destrezas. Nalgún momento, eles estánse movendo por Extremadura, tamén polo norte de Portugal, e hai unha influencia dos fantoxeiros portugueses, dos fantoxeiros do norte de Portugal, dos Robertos, non? Que tamén está visible no que nos chegou de Barriga Verde. Entón, sabemos que José, o fillo maior desa familia, logo vai haber máis fillos que van andar por Galicia tamén coas súas barracas máis adiante, pero José en algún momento se separa, é probable que José entre en contacto ou se xunte con un fantoxeiro e aprenda a arte dos Robertos con ese fantoxeiro, porque sí que hai referencias posteriores que din que falan de José Sirvent como o portugués, porque mantivo durante toda a súa vida ese sotaque, non? Pensemos que probablemente pois con 12, 13 anos José deixa a súa familia e se vai con ese fantoxeiro. Pois seguramente acabou collendo o sotaque portugués e acabaron pensando que era portugués, non? José, no ano 9 cruza a raia, vai para as festas de Tui, as festas de Salvaterra, todas as festas do norte do Miño, e alí vai coñecer a Emerenciana. A Emerenciana, que é unha filla de moinantes do Lérez. Lérez é unha parroquia de Pontevedra, que, bueno, foi concello autónomo, ahora non sei se foi concello, pero bueno, é un barrio como con moita entidade de Lérez, porque é o barrio dos moinantes. O sea, en Lérez vivían persoas que se dedicaban a ir ás feiras, a poñer diferentes atraccións. A familia de Emerenciana tiña un posto de lanchiñas. E aí coñécense José e Emerenciana. José iba cos seus a Colombo, ia co seu teatro, facía un teatriño pois parecido a este, non? Con unha sábana e unhas varas, e aí representaba os seus Robertos, ou os seus Cristóbos, non? Que era como se coñecían daquela en Galiza, antes de Barriga Verde. E cando Emerenciana e José, digamos que se arrexuntan, Emerenciana vai facer a réplica aos títeres, non? Un pouco como fixo Murguet cando crea Guiñol, non? Que tiña aquel compañeiro que era pois un pouco o que lle daba chispa, non? As escenas entre Guiñol e o seu amigo, que agora non me lembro o nome, Coñazón, pois Emerenciana era tamén pois quen lle daba réplica a ese personaxe que acabará sendo bautizado como Barriga Verde. Entonces o dispositivo inicial era tan sinxelo como eso, non? Unha tela, unhas soportes, unhos monicreques que se podían levar en un saco, unha maleta, e unha persoa que vai facer a réplica e que vai pasar despois a gorra ou o que fora. Emereciana e José crean unha familia, van ter moita descendencia, van ter moitos fillos e pouco a pouco consiguen crear pois unha barraca, consiguen facer un espectáculo donde todos os fillos participan con diferentes números, teñen falado pois eso, de la canción ligera, Lola Flores, Imperio Argentina, como se chama? O rulo, non? Facían números de equilibrismo sobre un rulo, pequenos números de circo, e o colofón eran sempre os títeres. Pero tamén había digamos, esa incorporación do que eran as varietés, que tamén estaban presentes no espectáculo de Podreca, obviamente noutra dimensión moitísimo maior, non? Pero sí que temos que pensar que eses pabellóns que construe a familia Sirvent e que decora tamén con esa ornamentación, tratando de emular eses grandes decorados do Teatro dei Piccoli, tiñan esa referencia, non? Estaban buscando levar un pouco dese glamour ás feiras, ás aldeas de Galicia. Ben, así contado moi por riba, non? O que sería a peripecia, a historia de Sirvent e poñéndoa en comparación coa de Podreca. Para min, non? Así como para facer unha reflexión e para poder dar pé a que poidamos ter un pouco de conversa, para min, claro, estas dúas personaxes, estes dous espectáculos, non? Danse nun contexto moi especial da historia da cultura europea, non? Un momento donde estaba transformándose completamente. Estábamos vendo como morría a cultura de tradición agraria, unha cultura eminentemente oral, e estaba empezando a ser substituída por unha cultura xenerada a través dos medios de masa, non? E a través da industria cultural. Entonces, nese proceso de conversión da cultura popular á cultura de masas, non? Cando hoxe en día moitas veces se fala de cultura popular, a veces como un sinónimo de cultura de masas, non? Pensamos que cultura popular é Shakira, non? E eu reivindico outra noción de cultura popular, non? O sea, Shakira sería cultura para la masa e a cultura popular é a cultura que xenera o pobo, non? O pobo, pois, que tamén podemos ter unha concepción un pouco romántica del, pero entendido como a xente, non? Como as persoas do común. Entonces, en ese proceso de tensión entre esa cultura de masa que chegaba do cine, xa empezaba a haber esos medios de reproducción masiva, o cine era o grande aparato, non? Que vemos como se introduce tamén no Teatro dei Piccoli, non? Como empeza a haber, pois eso, Greta Garbo, Chaplin en títere, acaba realmente con estas formas de cultura, non? Con estas formas de cultura de transición que o que constituíron foi como unha especie de resistencia, non? De intento de sobrevivir, de que esta forma dos teatros de feira, dos teatros da marioneta, non? Como expresión da cultura popular, sobrevivira a pesar, non? De esa maquinaria tan enorme que empezaba a xeneralizarse e que viña con tantísima forma, non? Que sería unha nova forma de hexemonía cultural, que a que ven dos medios masivos e da industria cultural e donde. Pouco podemos aportar, non? Dende as bases, dende a base, dende a sociedade, dende o pobo. Entón, bueno, esa sería un pouco a miña reflexión e non quero meterme en outros conceptos así que dos que falamos en algunhas dos traballos que temos, así fago así unha cuñita, como por exemplo, no catálogo da exposición que fixemos, onde pois eu, por exemplo, eu escribo un artigo sobre como Barriga Verde constituíu pois unha forma, ou consideramos que constituíu unha forma de resistencia cultural durante o franquismo, non? Pero isto xa sería outra historia, e como o facía, de que maneira. Adolfo ten un texto tamén superinteresante sobre os títeres en España durante o franquismo, e Toni Rumbao, que tamén temos aquí, ten tamén un artigo moi interesante, non?, sobre a figura de Pulcinella como ese personaxe antiautoritario, non?, da cultura tradicional europea, e que, pois, realmente un dos motivos polos que podemos decir que os títeres de Cachiporra sigue sendo unha forma de teatro eminentemente subversiva, non? Ou ten esa potencialidade, non?, que despois se pode empregar ou non. E máis nada, eu quería deixar un tempo para que poidamos conversar. Alguén do público quere preguntar algo ou se non pregunto eu? <laughs> O so do Barriga Verde fixo moita acordanza de cando viña Padrón á Pascua. Acórdome que se metía no rulo, alí arriba, e veña pa un lado e pa outro a facer as comedias, claro que xa era comediante, hasta que pasaba o aro por debaixo, mi tío, encima do rulo. E despois era hasta que dicía: "Pasen pa dentro, señores, pasen pa dentro, que aínda hai sitio, hai asientos de terciopalo." <laughs> Gracias. Bueno, moitas gracias pola súa achega e xa nos contará máis cousas, que <laughs> aquí hai interés. Ben, sobre o Barriga Verde quería comentar que, pese a que eu vivín cun veciño, con un fillo de Xosé Silvén, nunca soupen de Barriga Verde hasta que os souben del por Manuel María. Se non sabedes, o poeta Manuel María fixo unha obra que se titula precisamente Barriga Verde, non? No que recolle pois ese mundo de, a parte dos títeres, non? Que era a que el lle interesaba do espectáculo de Barriga Verde, non? Que el veu desde neno, nas festas do San Froilán que falou Comba, que duran bastantes días, non? As festas de San Froilán, e Manuel María desde pequeno pois coñeceu esa tradición, non? Manuel nacera en 1929, creo, pois desde neniño, ao mellor con menos de 10 anos, pois coñeceu o espectáculo de Barriga Verde, non? Faloume del, aparte de ler a obra que lle dedicou, pois faloume del en moitas ocasións, non? Era ese comentario na máis. Bueno, é unha non sei se o sabedes como investigadores, se ti investigaches, pero quería saber se o espectáculo de Podreca era, digamos, para xente rica, canto custaba, ou non todo o mundo podría acceder, ou... Bueno, pues era naturalmente los teatros valían su dinero, y naturalmente, digamos que las clases más humildes no acudían a los teatros. Pero Podreca buscaba un público muy amplio y dijéramos que era de clase media para arriba, la clase humildes nunca han ido a los teatros, o han ido muy poquito, salvo personas concretas que van porque les gusta mucho y sacan el dinero de la entrada de donde pueden, ¿eh? Así como comparando con los musicales de hoy, ¿no? En Madrid, que bueno, hai musicales que cuestan 100 euros, ¿no? Que no todo el mundo puede pagarse una. No, pero eu creo, bueno, polas noticias que lin eu, as escasas noticias de prezos, eu creo que era equiparable pois ao cine do momento ou algo así, non? Pero o espectáculo de Podrecca iba dirixido a, claro, ás cidades, que era donde podía ter un maior número de espectadores, non? Claro. E donde cabía tamén bueno, donde houbera máis butacas, digamos. Non iba a ir a un pequeno teatro dunha vila, non? Buscaba sempre pois os das cidades. Pero eu creo que era equiparable ao precio do cine daquela, ou de... Non era tampouco un precio excesivo. Eh? Bueno, había de todo, non? Pero, por outra parte, por exemplo, Podrecca ten dado moitos funcións para beneficencia, por exemplo, o sea que negociaba cas autoridades nas localidades, que eran os que financiaban ao mellor esa función para beneficencia, para E antes pareceume escoitar, non sei se entendín ben, como que estaba tamén tiñan axudas gubernamentales a compañía, como hoxe en día, no. Non tuvo, precisamente por eso viaxaban, quer dicir, non carecía todo ese aparato, carecía todos de os axudas. sueldos e que non me cabe na cabeza. 50 toneladas tiña que generar, porque atravesar el Atlántico, o sea, hoteles, Sí, empezou con 10 toneladas de material e terminou con 50. 50 toneladas. Unha barbaridade. todo eso. tren. A ver, iban aos teatros principais das, das cidades. Claro. Nos teatros principais, bueno, hai bastante capacidade e hai plateas, hai palcos, e está tamén o galiñeiro, non? Entón había unha gama de precios que para o público das cidades había xente para todos. Pois eu penso, creo que no libro de Sender, Crónica del Alba, creo que o mancebo de Botica vai ao galiñeiro e ten ali os seus primeiros escarceos, non? Eu tamén iba ao galiñeiro na zona da miña vila, non? Non era para público labrego, por suposto, porque o público labrego viña á cidade á feira e vía outro tipo de espectáculos. Pero Podreca si era para o público urbano, desde os pobres hasta os ricos. Pobres non, claro. Desde os que menos poder adquisitivo tiñan hasta os que máis poder tiñan. Había xente de Santiago, da Coruña de Vigo, que tiña palcos reservados, como en todas as cidades, non? Que pagaban o palco para todo o ano. E había, pois, o camareiro que lle gustaba o teatro, si había, e collía unha entrada de galiñeiro cando podía. Supoño que era así, claro. Sí. No tuvo ayudas, durante mucho tiempo no tuvo ayudas. Podrecca estuvo pidiendo al Estado italiano que le ayudara para poder tener un espacio más amplio en Roma. ¿Eh? Probablemente parece ser que el único que le dio una ayuda fue Mussolini, una ayuda importante. ¿Por qué? Porque era la compañía italiana de teatro más importante. O sea, de todo, no me refiero al teatro de marionetas, de todo el teatro. Y era un embajador de Italia por todo el mundo. De hecho, cuando Podrecca actuaba en las capitales, solía acudir representación consular o de embajadas de Italia. Y por eso, en la foto que he enseñado de Mussolini, hay una frase debajo que no la hemos podido leer, que dice más o menos eso, los representantes de Italia por todo el mundo. Pero no recibieron ayuda. Su gran obsesión fue tener un teatro en Roma, pero un teatro grande, pero no lo consiguió tener nunca. Por eso fue siempre ambulante. E o movimento de personal que tiña, entendo que eran os marionetistas, os cantantes, e pouco máis, porque os músicos os contrataban nas propias vilas, non? De feito, hai, ti o verías, hai artigos na prensa compostelana que falan da mala calidade dos músicos compostelanos, dicindo a ver cando temos unha banda municipal de verdad, non como esto. Unha das crónicas de Masarani fala precisamente en Ferrol, teñen que contratar os músicos. Son moi malos, están aínda empezando, aínda non teñen pois unha práctica consolidada, non? Fala de eso. É dicir, el viaxaba como director da orquestra e eran dous incluso, tiñan outro axudante, e os músicos íbanos contratando polas sitios por donde pasaban, claro, porque a música é universal e daquela. Pero esto lo hacían todas las compañías de teatro, cuando iban de gira, todas, ¿eh? Iban a las ciudades y iban los actores, vamos a decir, principales, y luego el resto de papeles se cubrían, ahora no me acuerdo el nombre, no me sale el nombre, pero dijéramos como becarios, ¿eh? Honorarios, no me acuerdo. Meritorios, eso era. Los que tenían que hacer méritos, eso lo hacían todos. Teño aquí precisamente na crónica que acabo de citar, di, precísase, bueno, esta é unha versión galega que fixen eu, claro. Precísase unha orquestiña para los muñecos do Teatro dei Piccoli. Ben, cóllese o que se pode. Tres violíns, un violonchelo, un baixo, unha pandereta tres flautas, un oboe, un clarinete, unha trompa e un fliscornio tenor. Por que hai tanta abondanza de flauta é inexplicable, mais eso é o de menos. Está falando de Ferrol, no caso de Ferrol, non? Bueno, En Ferrol había muchos flautistas y se le presentaron. O que parece raro que no se quedara en ese sueño de tener un gran teatro en Estados Unidos, joder, porque los americanos, cuando le interesa algo es bueno, siempre... Pero fue... No, perdón si hay algún americano, pero son muy jodidos. Pero... Porque precisamente es en la gira del 33 que hace en Nueva York, cuando comienza a introducir personajes famosos, se da cuenta que los personajes famosos, hemos dicho varios de los que hemos mencionado, son los que atraen al público. Que esto pasó en todos los espectáculos. Yo recuerdo de haber visto circo de verdad y de repente en los años 60, incluso, pero empezaron a surgir salía Bugs Bunny en el circo, salían personajes que en los carteles ponían, y los números de circo fueron perdiendo peso, los números de circo de verdad, fueron perdiendo peso en favor de estos personajes. Y un poco le pasó esto a Podrecca. Fijaros además como por problemas económicos, eso más adelante, en los años 50, comienza a meter grabaciones. Todo el espectáculo se va degenerando. En realidad, el poderío tremendo de los Piccoli de Podrecca ocurren en los años 20, 30, cuando está en esplendor. Cuando vino a Madrid no tenía malos músicos, todos los músicos eran suyos excelentes. Luego tiene que empezar a hacer eso. Pero esto es lo lógico que ocurre en el espectáculo, ¿eh? Y yo pienso que en Estados Unidos aprendió las cosas malas del business comercial de los Estados Unidos. Alguén quere preguntar outra cousa? No, me parece muy interesante la comparación que has hecho de cultura popular, ¿no? De los títeres de Sirvent como cultura popular y lo de Podrecca, claro, también era cultura popular, pero no, en el fondo era otra cosa, ¿no? Era un tipo de teatro que a mí me parece más que se parece a aquellos circos americanos o aquellas compañías de magos americanos que iban que igual llenaban un tren y iban de ciudad en ciudad en un tren, ¿no? Porque llevaban cantidad de material. Los Podrecca era un poquito esto, ¿no? Era un tipo de en el fondo reproducían lo de las ferias, pero en plan de lujo. Porque las ferias también lo que buscaban era sorprender con un muñequito o con una marioneta, pero esto lo querían hacer pero en plan grande, ¿no? Y que realmente fue un final de época, fue un final de época porque es cuando realmente nació la cultura de masas. Y claro, y aquí acabó la cultura popular, pero también acabó la cultura, fue una transición el Podrecca, porque esto no aguantó la cultura de masas ya posterior, de cine, televisión, esto ya desapareció todo, lo mató todo, ¿no? Pero entonces aquí, pero sí que es pertinente, creo, de seguir pensando en la cultura popular, ¿no? ¿Qué es la cultura popular de un Barriga Verde o de los Robertos o de Lo que queda de esto, lo que queda, pero que a la vez está muy, muy vivo, porque cada vez hay más practicantes y gente que se interesa por estos personajes y tal. ¿Por qué? ¿Por qué sucede esto, no? Y esta cultura popular que para mí está muy relacionada también con el tema de las fiestas, ¿no? De las fiestas, de buscar el tema de la catarsis, ¿no?, que hay en las fiestas, que es lo que mantiene, para mí, la vitalidad de este tipo de culturas y de este tipo de teatro de títeres, que es que mantiene este nervio, el nervio de la catarsis, del nervio de que es un tipo de teatro vivencial, ¿no? En fin, bueno, podríamos alargarnos mucho aquí, pero que es un tema que hay que estudiar, es muy, muy interesante. Que es justamente esto, ¿no? Yo creo que realmente lo que mató a estas formas, o que matou a estas formas de cultura que quería ser popular y de masas, precisamente que adquirieron unha dimensión que era inviable a nivel económico, ¿no? En cambio, as formas máis populares que mantiñan eses formatos pequenos e aparte en esos espazos, como son as feiras, as festas, que son espazos precisamente que eso tamén o estudian, non? É dicir, os sociólogos que estudan ese período falan de como por parte da burguesía se querían controlar eses espazos. O sea, as feiras tradicionais non gustaban porque aí non se podía controlar o que facía a xente. A xente andaba amontonada, andaba rozándose, tocándose, había promiscuidade. Aí podíase, en eses espectáculos, é dicir, Sirvent, non temos un guión deses espectáculos, porque en cada sitio mudaba en función de como estuvera o público. Había sitios donde metía máis caña, donde se metía máis con o cura, donde se metía co policía, donde se metía con... Le decían, este, el policía aquí es un cabrón, se llama no sé cuánto. Pois aí o metía. Pero obviamente eso non quedou escrito en ningún lado. Eso en un espectáculo de gran formato, donde eso sería incontrolable, donde está la prensa, donde hai miles de personas observando, non? Entonces, eu creo que son eses contextos, non?, tan próximos al carnaval, ás festas tradicionais, donde sí se mantiña esa posibilidade, non? E donde seguían sendo interesantes e donde realmente resistiron os títeres moito máis que nas cidades, non? O sea, hasta os anos 60 en Galicia seguía habendo xente disfrutando con Barriga Verde. E claro, Podreca xa estaba en decadencia en ese momento, non? Estaba aí en declinio. Yo lo que quiero preguntar, cuando habéis estado hablando de los Piccoli y todo, es con relación a la influencia que tiene en España, me imagino, y el paso por aquí, por Galicia, ¿no? Porque antes que ellos han existido otra gente, ¿no? Estoy preguntando y a la vez, porque a fines del XIX está Skupa en la República Checa, que la influencia es enorme con el pibe a los Irvine, y está Obrazov, y Walt Disney está demostrado que se influenció totalmente de Skupa. Entonces, ese movimiento, no, yo estoy preguntando un poco, porque se considera popular o cómo, porque eso llegó a América. Y se sabe que los dibujos de Walt Disney están inspirados en las obras de Skupa, y Skupa era popular. Spiven a Urbine es un teatro totalmente popular. Ahora, no sé si pertenece al mundo popular de Polichinela o ahora mismo tendría que yo revisar todo aquí. Pero ese movimiento es antes de los Piccoli. Ahí lo dejo. ¿Sabes? Porque eso es así. Era unha compañía ou un titiritero Skupa? Skupa es un titiritero y diseñador. Es un titiritero, crea toda una escuela y tal. Lo que pasa que el Piccoli tiene un desarrollo latinoamericano, ¿no?, que otros pues no llegaron a tener porque no fueron, porque se lo impidió, o las circunstancias no lo propiciaron, ¿no? Cuando él se queda, toda esa época que se queda en América, coincidiendo con el movimiento nazi en Europa, se quedan allí afincados porque no pueden volver. ¿Y qué pasa? Se ponen a hacer funciones por toda Latinoamérica, ¿no? Funciones que también tienen sus consecuencias. Hay un cuento de Raúl González Tuñón que se llama El asesinato de Fantochino, que es la historia de un títere de guante que después de llevar mucho tiempo trabajando en el teatro, pues ya la gente no va a verlo al teatro porque llegaron las marionetas de hilo de Podrecca y entonces se va a trabajar a la calle, llega una crisis, viene Podrecca también a trabajar a la calle y al final al títere de guante lo acaba contratando la compañía de marionetas de hilo atándole unos hilitos al títere de guante que en un arrebato con un cuchillo asesina a una marioneta, ¿no? O sea, que también tuvo sus follones comerciales y como empresarios. Hay una cosa que es interesante también para reflexionar, y es que las dos compañías acaban en bancarrota. De hecho, la barraca de Barriga Verde acaba siendo una barraca de tiro, ¿no? Que cada vez que escuchamos esto o nos viene a la mente a los titiriteros y a las titiriteras, nos dan ganas de asesinar a los descendientes de los Sirvent que la convirtieron en una barraca de tiro al plato. Y los títeres de Podrecca se acaban vendiendo ¿no? En la última gira, ¿no? Hay... Están, gran parte de la colección está en el Museo de Civitate, porque hubo una italiana, María Signorelli, que reunió muchas de las marionetas, y ese legado que compró María Signorelli ha pasado ahora al Museo de Cividale del Friuli en Trieste, en Italia, donde está, creo. Y luego también hay otras personas que compraron marionetas, sí. Pero fíjate, en España hubo una compañía que se llamó Narbón, Autómatas Narbón o Fantoches Españoles, que estuvieron desde mediados del 800 hasta 1912 o 13, que es la última función destacada, y que en la prensa de teatro de music hall, de variedades, aparece, se venden los autómatas Narbón, que tenían aproximadamente unas 300 o 400 marionetas. Han desaparecido. Aquí en España, en Italia, por ejemplo, hubo algunas personas que las guardaron. Aquí en España nadie sabe una compañía que duró 60 años y que iba a los principales teatros. En Madrid y Barcelona no, iba a los de segunda fila, pero en todas las capitales de provincia iba a los mejores teatros. Y además iba cuando el empresario de esa capital de provincia sentía que le iba mal, que la taquilla le bajaba, y entonces que fuera esta compañía siempre atraía a gente y le salvaba un tiempo, que actuaban también, hacían 15, de 15 a 30, no tanto, 15, 20, 2 o 3 semanas en cada ciudad, ¿sí? Y ahí ha desaparecido todo. Afortunadamente del Piccoli quedan bastantes marionetas que son de una perfección, porque... Sí, la que toma un poco la idea del Piccoli es Hertha Franklin contratando a diseñadores, constructores, montando números, ¿no? En su teatro, digamos, con esa entidad, ¿no? Un poquito, vamos, en su medida. Y Arthur Kaps, que era su amante y empresario. Sí. Los de los dos. O que decía de Scupa, de Kaps e Piccoli son el concepto de empresas teatrales marionetísticas que había en Centro Europa, que funcionaban e moi ben, ademais, a proba está en que chegan hasta Latinoamérica e tal. Tenemos que acabar. É máis ou menos da mesma época. Sí. Que sí que están influenciados tamén por todo ese movimento teatral que hai, por Meyer, por Craig, por esta xente, que ven no teatro popular a posibilidad de renovar o teatro. E despois hai unha cousa que bueno, falando dos públicos antes, por as datas nas que actuaban os teatros dei Piccoli en Santiago de Compostela non pasaban, pero posiblemente estuvera pasando en outro sitio, porque Piccoli estaba. Actuando no Teatro Principal de Compostela, en as festas do Pope, Bueno, pois estaría actuando Barriga Verde. Claro. Bueno, Poderían coincidir. E tú crees que chegaría a velo? En Santiago en concreto, eu penso que non, porque en Santiago estiveron sempre, bueno, estiveron sempre no período do Nadal e tal, e era un momento en que Barriga Verde se retiraba e facía solamente, pero a mellor outros teatros ambulantes que tamén iban aos teatros principais das cidades, xa non de marionetas, senón de actores, si coincidían as xiras de verán que facían os teatros de Madrid por las vilas galegas, eran en no Braga. Seguro que estaban no principal actuando, eu que sei, calquer actor de Madrid, en Alameda estaba actuando Barriga Verde. Pero non hai documentos que dixera Perdón, el que foi a ver é que temos que parar. É que temos a inauguración, é moi tarde, moitísimas grazas. O debate está moi interesante, sinto ter que cortalo, pero temos a inauguración agora. Nada, moitísimas grazas pola súa participación, á organización e a, bueno, aos tres conferenciantes. Moitas gracias.